que a mí, son francesa, nacín no norte de Francia, teño a miña nai que é de Costa de Marfil, así que é ela que me educou, así que... Pero ela é unha de Costa de Marfil bastante peculiar, tampouco é moi de cultura de Costa de Marfil. E o meu pai é francés con avós de Italia, que non os conocín, pero sempre queda guai. Son mellor marfileña francesa de Italia, queda guai. E vivo en Galicia dende 10 años, como a xente me acolle moi ben aquí, aunque teño moitas dificultades para dicirme de onde son, con toda esta mezcla. Tamén son galega de adopción. Bueno, para mí o primer contacto coa música era cando tiña 3 años e medio. A miña familia tiña un irmán máis grande e cos meus pais vivíamos en Togo, non Costa de Marfil, pero moi cerca. E vivíamos ali e os meus primeiros recordos están ali, cando non paraba de mirar en bucle un conto para nenos, pero en VHS, sabes? E non paraba de cantarlo. Va manger ta soupe si tu veux grandir. O fixen escoitar a miña filla que está enganchada tamén. Aos 3 años e medio estaba outra vez, mamá, sí, E tamén este momento tamén miraba en bucle unha película de Madonna que se chama Who's That Girl? Who's That Girl? Entonces cantaba e a miña nai me di que se non estaba ou falando todo o rato ou cantando é que estaba dormendo tirada nun lado. Así que é o primer contacto de música. Despois volvimos en Francia, miraba moitísimo os videoclips. Co meu irmão escoitábamos a radio en plan toda a noite. Dormíamos ca radio na habitación, teníamos a litera, e escoitábamos todo en bucle. Entonces todo a Eurodance estaba enganchada, todo eso. E os videoclips, eso, MTV e os canles de música francesas tamén. Cando o meu pai, de veces, cando unha vez ou dúas ao ano volvía, compraba moitos CDs. Compraba para a miña nai, pensando que me iba a gustar tal ou tal cosa, me compraba cousas así. Entonces, Jamiroquai, Lionel Richie para a miña nai, bueno, estas cousas. Entonces, hubo música na casa, moita radio e moita tele, pero sempre hubo música, e me poñía a bailar como unha tola. Despois de adolescente, 13 años, e cando descubrín a Mariah Carey, e eso xa cambiou todo. Comecei a querer cantar como ela. Tamén aos 10 años, hubo The Cranberries, un grupo de Irlandia. Comecei a escribir no que queres facer máis tarde? Cantante. Cando antes quería ser astrónoma, que no cole non hubo presencia da música. En Francia parece que aquí tamén non está moi valorado querer ser músico. Así que, bueno, non é un traballo de verdade, eso, cantante, que é iso? E a miña nai tampouco lle gustaba esta idea, prefería, non sei, abogada. E despois, máis adolescentes, máis festa, comezando a sair e encontrar máis xente rara que vive fora da televisión, pois descubrín outros tipos de música. E comecei a facerme máis, a cultivarme máis cousas underground, noites undergrounds, cousas máis raras. Sempre tuve curiosidade, que as colegas de Mariah Carey, todo R&B super de moda, cando había algo raro, me falaban a min, mira, teño este CD na casa, pero está moi raro, toma, igual ti te gusta, sabes, sempre foi unha rara. E este CD foi un CD de Radiohead, OK Computer, un dos mellores discos da historia. Bueno, tamén me gustaba, sempre foi unha rara, sempre, e que por esencia sempre son a rara. Que na Francia dos anos 90, ser medio negro non era cosa tan común, agora moito mellor, pero... Entonces, bueno, tiña que xa, dende pequena, acostumbrarme a estar a rara, tendo unha nai soltera, estranxera, bueno, todo o rollo. Así que xa me acostumbrei a que a xente me asociaba a cousas raras. É verdade que é un misterio para min un pouco. Toquei varias veces en colexios ou institutos, incluso con un estrato de espectáculo de danza con Nuria Sotelo, facendo cousas raras, en plan atarme con hiedra e cousas así, e sempre son moi acolledores. Pareceme de memoria que nos institutos en Francia son un pouco máis agresivos. Cando faz algo raro xa se ríen de ti, pero aquí me parece moi
con calma, bueno, se ríen, sí, raro, pero tampouco é agresivo. Está guai. Entonces vexo a abertura. Despois, o que me parece rarísimo, é que lles preguntei aos noviños nunha entrevista para un instituto, en plan, dixen, bueno, contos de vosotros escoita metal? Sobre 25 alumnos, 0. Contos escoitan rock ou pop? 0. Que escoitades, entón? Reggaetón e trap. E, bueno, non sei se foi moi simpático da miña parte, pero me dixen, sodes 25 e non hai ninguén que ten outra personalidade. Non sei como tomaron. Sempre había unha pandilla de metal, unha pandilla de hip hop, unha pandilla de rock, unha pandilla de non sei que, de dance music, sempre teñas, porque xa sei que a necesidade de pegarse a un grupo é normal, eso está moi ben, identificarse a un grupo, a unha pequena comunidade é normal, pero normalmente hai elección, e, bueno, normalmente sempre hai o friki que escoita Radiohead, que está solo. Pero non é moi uniforme, e cando flipo da forma dos noviños de alcanzar informacións ou todo o que está alcance deles por internet, que manexan moitísimo mellor que a min, pero millóns de veces. Que pena que sexa tan uniforme. Me digo que, non, que os noviños hai, bueno, era esta clase, que non había ninguén que escoitaba outra cousa, pero tamén outros profes me dixeron, bueno, ven a tocar no instituto que non aguanto máis o reggaetón. E despois fun a falar cos rapaces e o profe pregunta, que vos parece a música de Moncub? É futurista? E eso me pareceume en plan, é Apocalipse, que eu son a maior, a persoa maior, son futurista. Me digo, Apocalipse. Así que é un pouco un misterio, é un misterio. Hai moitas cousas que admiro moito das novas xeracións, como preguntarse moito sobre os xéneros, sobre, bueno, hai que aparecen rapaces de 15 que xa saben que son trans ou cousas así, pois que nin tiñamos a palabra a nosa época, moitas cousas guais, pero eso aínda non acabou de pillarlo esta epidemia do reggaetón e do trap. Está ben, porque agora que a miña filla, que ten 5 anos, ten os seus gustos propios, xa me trae a Rosalía, xa me trae o Balvin, non sei que yo puxen no coche e bailamos as dúas a tope. Así que tampouco estou pechada, pero tamén lle poño cousas de punky ou de cousas que fan sangrar as orellas e está contenta. E a relación cas redes sociais é onde outra vez sentome moi maior, porque si teño dificultade a comunicarme como ten que ser nas redes sociais, ademais cambia todo o rato e tal. Pero xa podo ubicar que tipo de público teño e en xeral son xente da miña idade arredor, a xente máis nova, a xente máis maior, pero en xeral arredor entre os 25 e os 45, imos dicir, para facer máis largo. Teño dificultade para falar con calquera. Eu poño sobre todo as noticias, o que vou facendo, non vou poñendo o que estou comendo, o que me gusta dirme, mira este árbol, está moi bonito. Non, xa sei que teño que facerlo, pero é que ten moito máis suceso de unha taza de café que saber que vou tocar en Milán. En xeral, a xente que se anima, como tenen a mesma idade que a min, tampouco se van actuar, comentar moitísimo, ser superactivos en redes sociais. Pero en xeral, sí, é moi simpático. Poucas veces tuve cousas raras, tipo, pero por que non cantas reggae? Por que non? Non. Igual as críticas máis raras serían dende Francia, ou tamén tuve unha, pero despois dun concerto, non nas redes sociais. Pero é eso tamén que me gusta en España, é que a xente, cando lle gusta, se queda, e se non lle gusta, se marcha. Parece normal, pero tuve experiencias en Francia de que a xente que non lle gusta se queda, te espera ao fin dun concerto para che dicir porque é unha merda. En plan, sí, é que eu son músico, che podo dicir que non podes facer así, que te... Pois marcha. Hai de todo, hai para todo o mundo. Eso é o río extremo do elitista francés, sabes, un pouco cliché. Pero se non, a xente me acolle moi ben. Sí, sempre flipo, porque de todas as edades a xente me acolle moi ben, en plan que non teño todos os códigos da túa música, pero está bien. Maravilla, que máis? Moi ben. É moi persoal o que fago, así que
sempre estou moi contenta de ver que está acollido tan guai polo persoal e do meu punto de vista non é moi complicado ou experimental ou conceptual, pero xa se me di moitas veces que sí, é conceptual, experimental e tal, entonces o poño experimental, catártico, sí, pero para mí é moi 4x4 de tempo, musicalmente é completamente escoitable, escoito cousas máis raras que eso, así que me parece igual pop, sabes? Non é só a educación do cole, é toda unha educación para sensibilizar os noviños a querer expresarse nun tipo de arte, é toda unha educación, dende pequenos, e dende, sobre todo, a sociedade que sempre vai non prohibir, pero facerche entender que pareces un pouco gilipollas se te expresas demais sobre as emocións e toda a nosa educación emocional, porque é moi pegado o arte e o emocional. Cando un bebé vai pintar é fantástico, se quere ser pintor aos 15 años está malísimo. Está moi ben de bebé, non sei por qué. De repente hai unha fractura e tens que ser matemático. Dende pequeniños, valorar as artes, valorar os outros artistas en varios dominios. Non tenemos toda esa sensibilidade musical, sería máis, pode ser visual, de pintura, ou corporal, de danza, bueno. E que animar ou buscar a sensibilidade dos nenos pareceme básico. E despois, agora, no mundo en cal vivemos, que se podería facer? Pois iso, invitar artistas nos coles máis a menudo. Non digo por min, porque eu non me considero moi pedagoga aínda, estou aprendendo, me gustaría me poder transmitir máis, pero como son autodidacta, non sei como se transmite. Eso é importante. Se tiña tomado cursos, xa sabría, se escoita os alumnos así, se fala aos alumnos así, pero non sei moi ben, teño que aprender iso. Pero sí, invitarlles e cousas diferentes, diversas, e intentar que os nenos se senten bastante ben para probar, porque o problema de chegar aos 12, 13 años é que toda a vida é un peso, é toda a vergonza de vivir, de sair do molde. Xa entendo perfectamente como que expresarse libremente é moi difícil, tamén por os adultos, en plan, poñerse a bailar é dificilísimo, temos unha vergonza con a expresión propia. Eso, traballar a parte emocional, que nos sentimos moitísimo mellor e moitísimo máis cheos se nos ocupamos da nosa parte emocional para crear, para non sentirse perdidos no futuro. Xa vos digo que despois, se non vos preocupades das vosas emocións e da vosa esencia, chegar aos 30 é sensación de vacío. Estou mirando sobre os meus amigos. Así que, a partir de agora, todos os momentos se traballa eso, se escoita. Eso.